Diario de Ferrol cumpre hoxe un ano máis e con este xa van cinco. Un lustro que celebramos baixo o signo dun crecemento sostido e dunha progresiva expansión que fai que nos consolidemos no mercado xornalístico. Unha mesa redonda cos directores dos principais xornais galegos, primeiro acto do noso aniversario, corroborou a importancia dos medios impresos locais. No último estudio xeral de medios realizado, as estatísticas nos atribuían a cifra de 44.000 lectores, 4.000 máis que o ano pasado por estas datas. Estamos a escalar posicións no índice de audiencia que nos permitirá, no 2005, superar a barreira dos 50.000 lectores. A expansión no campo xornalístico faise tamén extensible ás nosas instalacións. Este mes comenzamos coa rehabilitación dun novo andar na nosa sede, ubicada na rúa Galiano. As melloras deseñadas permitirán distribuir de maneira máis funcional os nosos servicios e as áreas de traballo. O proxecto inclúe tamén a creación dunha minisala para acoller exposicións permanentes. Con esta iniciativa nos sumamos ás diversas entidades, institucións ferroláns que actúan como fontes dinamizadoras da cultura, o que nos permite estreitar aínda máis se cabe os nosos lazos coa cidadanía, a mesma á que nós queremos premiar sempre. Os lectores máis fieis puideron facerse este ano con xogos de vaixela e de cristalería, mentres que os amantes da arte foron recompensados cunha serie de láminas de pintores ferroláns e co coleccionable Historia Marítima de Ferrol que tanta aceptación tivo. Seguindo esta liña está tamén a renovación do noso suplemento dominical Nordesía. Dende hai uns meses presenta unha imaxe máis actual, acorde cos tempos. 24 páxinas recollen novas seccións como as relacionadas coa natureza, a plástica, a música, a creación, a crítica de libros ou a entrevista de actualidade, páxinas que envolven o caderno gráfico da vida social, que tan calurosamente foi acollido dende a nosa aparición no mercado. A potenciación de Nordesía permitiu ademais a consolidación de novos postos de traballo, co que Diario de Ferrol está a cumprir, na parte que lle corresponde, co compromiso de xerar emprego na nosa comarca. Unha comarca na que durante o último ano aconteceron feitos moi relevantes. As nosas páxinas recolleron a apertura da AP9, o inicio das obras da regasificadora en Punta Promontoiro, os pasos axigantados aos que medra o porto exterior, a reapertura ao tráfico da remodelada Praza de España, a entrega da fragata Almirante Juan de Borbón ou a botadura da primeira fragata da serie F-310 para a Armada noruega hai tan só uns días. E no campo deportivo non podemos esquecernos do excelente traballo que está a facer o Racing de Ferrol para acadar o ascenso a segunda. O lado menos amable da realidade, a outra cara da moeda, lévanos a falar da crise que pesa sobre o grupo Izar, das posibles repercusións directas para o esteleiro de Fene. Estes altibaixos foron e son unha constante na historia da nosa cidade. O obxectivo de Diario de Ferrol é non permitir que a melancolía invada a nosa vida colectiva. Orgullosos como ferroláns seguiremos a mirar cara adiante con ilusión e esperanza. Apostaremos dende o marco da pluralidade e dende o respecto ás libertades e principios democráticos polo Ferrol da diversificación industrial, o Ferrol da ilustración e o Ferrol do patrimonio da humanidade. Moi boas tardes a todos, ilustrísimo alcalde de Ferrol, ilustrísimos alcaldes da comarca, dignas autoridades, señoras e señores, benvidos a esta gala da entrega de premios 2004 e o quinto aniversario do Diario de Ferrol. Como moitos de vostedes saberán, esta gala contará con música, con humor, con premios, en fin, e algunha sorpresa da que algúns seguro xa escoitaron falar algo por aí. Ben, un cumpleanos sempre é motivo de festa, sempre é motivo de celebración. Así que hoxe a nosa estancia aquí está máis que xustificada. Aínda máis este ano, porque non cabe demais sinalar que sí que é o quinto cumpleanos do Diario de Ferrol. Cada vez somos máis os lectores deste xornal. Cada vez, cada ano, conta con máis apoios, conta con máis lectores, con máis suscriptores, con máis anunciantes, en definitiva, conta con máis amigos. E non é de extrañar, o Diario de Ferrol achéganos cada día a esa actualidade, concretamente a actualidade local, dun xeito moi especial que todos sabemos apreciar neste medio de comunicación. Seguro que quedan atrás momentos bos, menos bos, cousas boas, cousas non tan boas, pero o caso é que o Diario de Ferrol sigue aí e que cada ano está dando máis forte. Por iso quero aproveitar e dar a miña particular noraboa tanto ao director do Diario de Ferrol como a todo ese equipo de profesionais que os temos por aquí polo medio do público, que fan que cada día se acheguen a nós esas novas de Ferrol e de toda a comarca, todos os días esa cita que teñen pendentes e sen fallo ningún sempre está aí. Tamén quero aproveitar para expresar a miña gratitude ao Diario de Ferrol por contar comigo para presentar este evento. É unha honra para min poder estar neste auditorio repleto, a pesar de que moitos xa sabemos que hoxe tiñamos un gran competidor, que era ese partido de fútbol. Pero, bueno, estamos aquí e imos agora entrar en materia, que é o que nos interesa. Decía, querido amigo, déixese de dellas, que si non apuramos nos vamos xa. Efectivamente. Ven vostede con todas esas dellas. Sí. Querida Rocío, boísimas tardes, queridas amigas, queridos amigos, señores alcaldes e ilustres das autoridades. Certo é que poder chegar un ano máis a estas terras de Ferrol, amigo González. Efectivamente. Onde lembro aqueles versos garimosos a carón destas terras do mar. Adiós ríos, adiós fontes. Que diría Paco Vázquez, adiós ríos, adiós fuentes. Adeus regatos pequenos. Adiós ríos pequeños. Adeus vista dos meus ollos, non sei cando nos veremos. Con eses versos garimosos, amigo González, quero que servan de apertura e xa sen máis preámbulos para nos sentar e acomodarnos tamén, se queda algún sitio, porque o amigo Germán un ano máis ateigou o auditorio. Tome boa nota e lembre ao alcalde que lle dé outra altura este auditorio que é que non debe ser. Efectivamente, don Manuel, no hemos venido aquí precisamente para dar mítines, por consiguiente, sino para estar con los compañeros del diario de Ferrol, que llevan ya 5 años, 5 años, y hoy precisamente nos han puesto estos aparatitos de micrófono que parece que venimos aquí a aterrizar en la feria después. Parecemos las guerras das galaxias, que yo digo. Efectivamente. Bien, pues cuando usted quiera, lo que podemos hacer es una cosa. Diga vostede. Sentarnos y estar expectante a toda la gala que va a ser magnífica del Diario de Ferrol, que yo pido un fuerte aplauso para el Diario de Ferrol Pues en este quinto aniversario. Vayámonos sentando, oye, vamos, vayámonos. Fantásticos, como os puideron recoñecer son Xacobe Pérez e Fernando Aceval, eses grandes imitadores que achegarán hoxe ata nós pois a outras personaxes, a outros persoeiros que así tamén nos sentiremos máis preto de nós. Son fantásticos, xa digo, repito, por poder contar hoxe con nós. Pero sen máis preámbulos, como dicíamos antes de que irrumpisen no escenario, imos entrar en materia. E quen mellor para suliñar o seu sentido desta gala, a súa razón de ser, que o propio director do Diario de Ferrol, Germán Castro. Ilustrísimo señor alcalde de Ferrol, ilustrísimo señor vicepresidente da Diputación, ilustrísimos alcaldes da comarca, entre eles o noso alcalde convidado esta noite, o alcalde de Fene, Xosé María Rivera Arnoso, distinguidas autoridades, amigos e amigas. Creo que o discurso institucional queda refletido nididamente no vídeo que acabamos de reproducir. Seguimos en liña de crecemento, estamos a xerar emprego na parte que nos corresponde, continuamos innovando algúns dos nosos produtos e imos a ampliar, xa é a segunda vez nestes 5 anos, as nosas instalacións de Rúa Galiano. Todo pensando en ofrecer aos nosos lectores os mellores servizos. Este balance pon de manifesto que o proxecto co que arrancamos o 2 de xuño de 1999 é hoxe unha realidade tanxible e hoxe unha realidade tanxible e que o traballo de todo o equipo está a ser recoñecido cada vez por máis cidadáns de Ferrol e da comarca. A título persoal contarei que hai uns días me preguntaba un cualificado compañeiro chegado de fóra de Ferrol se cando aceptei a responsabilidade fundacional do Diario de Ferrol agardaba que se dese esta evolución tan positiva, ao que lle respostei que as previsións iniciais quedaron sen dúbida desbordadas, pero o que si era certo, e diso teñen constancia quen están traballando preto de min, é que asumín a tarefa absolutamente convencido da idoneidade do proxecto. Faría unha tolería se non fose así. Hai que creer no que se fai, premisa fundamental para andar pola vida. Nas pasadas xornadas sobre a prensa local organizadas polo Diario de Ferrol, participou, entre outros, o prestixioso director del Periódico de Cataluña, Antonio Franco, quen ten sentenciado que os xornais teñen que gustar aos lectores, non ao poder. E eu engado, os políticos pasan, os xornais permanecen. Quere isto dicir que un medio de comunicación que se precie non pode perder o sentido crítico, ten que facer exercicio sistemático de respeto á pluralidade ideolóxica que xorde da propia sociedade e debe render culto ao rigor e á veracidade. Estas son, invariablemente, as nosas máximas e con esa equipaxe emprendimos esta andaina. Se vostedes, ademais de ler e mercar o Diario de Ferrol, consultan de cando en vez outros periódicos, serán quen de comprobar en donde radican as diferencias, algunhas delas moi á vista, sen dúbida. Os que estamos a facer Diario de Ferrol creemos na ética e na honestidade, aínda que sabemos que o exercicio deses valores no xornalismo crean non poucas dificultades polos intereses que adoitan entrecruzarse. É unha convicción común de todos os especialistas na materia que os xornais son tanto máis potentes e libres canto máis cidadáns os mercan. O verdadeiro poder dun xornal son vostedes, os leitores. Duns anos a esta parte, os índices de lectura de prensa acusan en xeral unha tendencia á baixa e a estatística en España cobra un especial acento, xa que as cifras están pouco por riba das 100 persoas por 1000 habitantes, cifras que rondan as de países poucos desenvolvidos. En Finlandia, por citar o exemplo paradigmático por excelencia, máis de 400 persoas por 1000 habitantes son lectoras de prensa. Afortunadamente, o Diario de Ferrol, como dicimos, segue a tendencia alcista, quizáis porque a prensa local, a chamada prensa de proximidade, está máis a salvo dese fenómeno. E porque este periódico, tal vez, estáse a confeccionar con criterios de transparencia e de equilibrio. Anímolles, pois, a que contribúan con nós a favorecer ese crecemento e a continuar multiplicando lectores, porque será desa maneira como nos faremos máis fortes, máis influíntes e máis libres. Os ferroláns, os ferrolterráns, temos que aproveitar esta oportunidade histórica, temos que subir a este tren en marcha que xa circula imparable, que está a ser un referente obrigado para todo aquel que queira enterarse do que de verdade sucede no noso entorno. O tempo que demoren a súa decisión será o tempo que perdan de sentir o orgullo e a satisfacción de ser cofundadores e impulsores desta modesta pero gran empresa. Con esta festa Diario de Ferrol pretende agasallar a todos vostedes, a todos os nosos amigos, que xa suman 44.000, porque son vostedes a nosa razón de ser, os nosos destinatarios, o auténtico capital deste xornal. Por iso, tamén, a razón de ser dos premios de Diario de Ferrol, cos que se distingue o valor de persoas, entidades e empresas que escriben a cotío páxinas exemplares, capítulos importantes da nosa intrahistoria, tanto no eido productivo como no social, deportivo, cultural e intelectual. Os premios Diario de Ferrol teñen o gran valor de fallarse no marco do máis estrito sentido democrático, partindo de xurados populares que non poderán dicir que se senten manipulados polo medio, senón todo o contrario, que o medio facilita a maior obxectividade e xustiza nas decisións. Únicamente, o premio a unha traxectoria, instituído este ano como novidade, responde a unha designación directa, pero aínda así poden vostedes ter a completa seguridade de que tampouco estará sometido a manipulación alguna. Simplemente quixemos e queremos abrir un espazo a unhas persoas. Que xa non están en activo, unhas persoas maiores, e ao mellor por iso xa non están tan presentes na memoria colectiva, pero que renderon unha longa vida de dedicación e esforzo nas diversas tarefas. Felicito cordialmente a todos os premiados, ao poeta ferrolán Julio Pérez de Gamarra, a nosa empresa de moda Unicén, fundada polo ferrolán de adopción Julio Novoa e hoxe dirixida por don Santiago Canedo, a Asociación Dignidad, que xenerosa e acertadamente preside Lola Romero, ao magnífico triatleta de élite, campeón mundial sub-23, Javier Gómez Noya, e á Federación de APA de Centros Públicos de Ferrol e Comarca, na persoa do presidente Antón Paz, polo seu traballo na defensa da calidade do ensino público. E, como non, tamén a un compañeiro, Eugenio Pena, sen o cal non se pode entender nin escribir a historia da televisión dos anos 60. Eugenio Pena é o primeiro dos que abre a serie do premio a unha traxectoria. A título persoal, na miña condición de director de Diario de Ferrol, outorgo simbólicamente un premio extraordinario de recoñecemento a todas as persoas, compañeiros e compañeiras que forman equipo comigo pola súa profesionalidade, pola súa honestidade e pola súa entrega, dende o plantel de xornalistas, pasando pola administración, axentes comerciais, distribución e reparto. Noraboa, porque os éxitos deste xornal son éxitos de todos eles. Autoridades, amigos e amigas, os que facemos Diario de Ferrol sentímonos moi felices de ser quen de convocar a tanta xente. Sentimos o calor non só físico que todos os anos temos que soportar, senón o humano, que é o que realmente nos interesa. Así, bañados nesta complicidade que vostedes nos brindan, coas pilas da ilusión e do compromiso totalmente recargadas, imos afrontar unha nova xeira coa esperanza de que para o ano que vén volvamos a encontrarnos todos, e moitos máis se cabe, nesta xa clásica e tradicional gala. Moitas grazas a todos. Ben, comezamos co humor, comezamos con esa chegada simbólica do presidente da Xunta na miña persoa e de Felipe González. Nunha gala de periodismo como esta, como é o Diario de Ferrol, non podía faltar un persoeiro periodista, aínda que da competencia dos medios radiofónicos, como é Luis Rial. Pois Luis Rial quixo estar hoxe con nós, diría algo así, para dar a benvida a outros persoeiros. Boísimas tardes, miñas donas, meus señores, hoxe, dende o recinto feiral de Punta Aranela en Ferrol, ateigado de público e ateigado de señora alcalde de toda a comarca de Ferrol Terra e Ferrol. Hoxe acompáñanos con nós Mariano Rajoy. Buenísimas tardes a todos. Bueno, es un placer estar con todos ustedes en esta gala magnífica. Pero me he perdido, Luis, el partido de España, que yo no sé si ustedes, bueno, pues, lo han visto y saben el resultado. ¿Cuál ha sido el resultado? 1-1. 1-1, como unha medida xusta de empate. Efectivamente. Querido Mariano. Miren ustedes, volver a Ferrol. Volver a Ferrol, pues tiene una serie de verdad, de sentimientos importantes. Además, ese pedazo de autopista que faltaba para mí me llena de orgullo y satisfacción. Y cómo no venir en este aniversario del Diario de Ferrol, que a mí me encanta. Muchas gracias, joven. No es el micro, sino es mi voz, ¿eh? Es que retumban hasta las tumbonas. Gracias. Es la potencia de unidad. Miñas donas, meus señores, Mariano, non te me enrolles porque temos en directísimo, rigurosísimo, especialísimo directo para o Diario de Ferrol outro convidado que ben podería quedar na casa, que é Xavier Arzallus. Arratsalde on, buenas tardes. Ferrol. Cuánto me gusta estar aquí en Ferrol compartiendo esta gala. Xa se lle nota moi alegre, moi ledo e moi contento. Es el tono vital que tengo asiduamente. Por eso quiero dar a los ferrolanos la enhorabuena de tener un diario independiente que hace cosas extraordinarias. Os sabéis, Luis, que hay las fuerzas vivas de Ferrol. Querido Xavier, con esta breve intervención despedímonos porque na seguinte convocatoria, na seguinte conexión, imos a ir aló ata Portugal a visitar a Eurocopa, a esa copa internacional, pero deixamos, como non, a esta fermosísima ferrolana como é Rocío. Forte aplauso para ela. Aplauso para ella. Un aplauso ben merecido, de verdad. O que pasa sempre me descolocan, agora xa. Pero bueno, de todos os xeitos, de broma, é fabuloso poder contar hoxe con eles e seguro que os sorrisos máis grandes hoxe han de salir hanos de arrincar eles. Imos a continuar. Como todos os anos, o Diario de Ferrol invita a un alcalde da comarca para que faga acto de presencia e para que nos dedique unhas palabras nesta gala. Xa pasaron por aquí Julio Cribeiro, o alcalde de Moeche, Xoán Gato de Narón, Anxo López Sueiro da Capela e este ano temos connosco a Xosé María Riveira Arnoso. Como todos saben, é o alcalde de Fene. Leva tantos anos na política e tantos anos como alcalde de Fene como anos levamos nós de democracia. Así que agora imos a deixalos con unhas palabras de Xosé Riveira Arnoso. Boas tardes a todos, amigos e amigas. Di Sechu Xente, a miña patria é o meu futuro. Porque non só é futuro o que vai suceder, tamén son futuro cada unha das Galizas do porvir que nos imaginamos agora. Os meus parabéns para o Diario de Ferrol, un xornal que o pasado 2 de xuño conmemoraba 5 anos de estar con todos nós, de construír no día a día dende aquí e coa óptica de aquí unha Galicia do porvir. Os meus parabéns para as persoas, empresas e institucións premiadas, porque o seu labor nos eidos da cultura, do ensino, da industria, dos deportes ou dos medios de comunicación son presente e futuro, orixe e porvir. E os meus parabéns tamén para todas esas persoas que durante estes 25 anos conformaron as sucesivas corporacións democráticas, porque son un símbolo dende o que construír o porvir. Porvir. Porvir para Galiza e para Ferrolterra. Porvir para asteleiros que nin esqueceron como construír buques civís nin queren deixar de construílos. Porvir en forma de camiños de ferro, porto exterior e unha rede viaria que dende aquí nos comunique co mundo. Porvir que se construíe cun ensino público de calidade, cunha universidade con medios e recursos, con infraestructuras culturais e deportivas. Porvir para a ría, no marisqueo, na acuicultura e nas industrias de lecer, a terra, os invernadoiros, a gandeiría. Porvir na información e na comunicación, cuns medios propios que nos falen do que nos ocorre e que o fagan na lingua das bolboretas. Porvir na mellora das condicións de vida, no acceso ao traballo, nas condicións laborais. Porvir que todos e todas queremos construír co noso esforzo e coa cabeza ben ergueita. Non, nin mendigamos nin choriqueamos, demandamos o que é de xustiza. Estamos aquí de pé e como nós hai toda unha comarca, todo un pobo disposto a arrimar o ombreiro. Fagamos deste día de festa da gala do Diario de Ferrol unha ponte de soños para construír o presente. Moitas gracias. Buenísimas tardes, señoras y señores. Vamos a hacer en este tiempo de juego, Rocío, conexión con la feria de muestras donde el Diario de Ferrol está celebrando su quinto aniversario y esa gala de premios auténtica. Y ni más ni menos que vamos a conectar a ese estadio fantástico portugués de la mano de nuestro corresponsal portugués, Fabio Heredia da Beira, mazás podridas, da verde ilusión. Mas boa tarde, neste preciso momento, a Sua Majestade, o Rei da Espanha, fica dormido no palco das autoridades, mas acaba de perder o gol do primeiro dos encontros. Mas então, este é um grande acontecimento, mas de tudo uma grande responsabilidade, um grande espetáculo que está a fazer. Agora a Eurocup das Nações dos partidos do mundo do universo inteiro. Pero, Fabio, tenemos en primicia informativa. Para todos aquellos lectores del Diario de Ferrol, a su majestad el rei. Mas Portugal, aínda que moito pequeno, moito grande, unha nación amiga, mas tiveron milhões e milhões e milhões e milhões de futbolistas de todos os colores, de todas as nacionalidades, mas todos muito. Lo están escuchando, están viviendo. Mais, Fabio, me estoy cabreando. Somos jogadores de Portugal. Fabio, su majestad don Juan Carlos Rey de Mas fazemos conexão direta com a Sua Majestade, o Rei João Carlos I. Buenas tardes, qué alegría, qué Buenas tardes, alegría. majestad. Poder saludar a todos los amigos del Diario de Ferrol. La reina y yo queremos hacer llegar la felicitación a todos los ferrolanos, a todas las ferrolanas, A todos los amigos y amigas de Ferrol. Oye, además, qué bien estamos aquí en Portugal, ¿eh? Tomándonos el vino verde. Caramba, qué bien estamos. Si lo de menos es el fútbol. Además estoy con Roberto Carlos, te lo voy a poner, escucha a Roberto Carlos. La verdad es que es más que positivo estar aquí, ¿no? Nosotros estamos participando en la Eurocopa como meros espectadores, mas es importante que el Real Madrid juegue bien para la próxima temporada y venimos aquí a aprender, ¿no? Mas es importante también que la gente del Diario de Ferrol escuche las páginas deportivas, ¿no? Porque es importante también que si marchara Carlos Queiroz y viene Camacho, lo vamos a hacer mejor, ¿no? Más. Vamos, pues a ver si os enterasteis de algo, porque yo estoy aquí que me duermo y no me entero de nada. Pero también tengo aquí a mi lado a Di Stéfano. La verdad que es un placer fantástico, ¿no? Compartir con la gente del Diario de Ferrol en esa gala, compartir con usted el partido, hoy hemos empatado parece ser, y estamos aquí pues a su servicio, ¿no? Intentando pues de alguna manera de poner esa guita a la gala de premio que está siendo magníficamente presentada por esa exquisita. Perdone, pero es que tengo una comida. Vaya, vaya, vaya. Ya la cuarta que tengo La reina y yo iremos después, aunque ella es vegetariana, está de barata. Ponemos a Valerón, tengo aquí a Valerón a mi lado. Bueno, pues hemos hecho lo que más o menos podíamos hacer a lo largo de todos los años. Y la selección española de mano de Iñaki Sapo lo ha hecho bien. Lo hemos podido hacer mejor, nos hemos dado muchas zancadillas entre todos. El centro del campo ha evolucionado. Valerón, Sí. pues ahora para despedirme voy a contar un chiste, ¿qué os parece? Ah, a mí me parece. Además, si el rey se ríe todo Ferrol, ¿eh? Que si no se echa todo fuera. ¿Sabéis por qué a Letizia Ortiz le llaman la abeja maya? Porque nació obrera, se casó con un zángano y morirá siendo reina. ¡Vámonos! Que esto continúa la gala de Diario de Ferrol. Saludos cordiales, buenas tardes. Xa non fai nin caso. A verdade é que me están seguido descolocando, non avisan cando entran, e vou facer aquí, bueno, é que parezco unha galiña mareada aquí xa. Pero, en fin, imos a continuar. Imos empezar coa entrega de premios, como todos os anos, dende fai 5 anos, cando se estrenou este xornal, un xurado popular escolle en cada eido da sociedade pois a esas persoas ou a esas entidades ou asociacións que eles creen que pois nese período fixeron un traballo cando menos de recoñecer. É unha laboura pois que de antemán, antes de que saian aquí todos os premiados, creo que todos debemos apoiar e debemos estar agradecidos. Esta primeira, é a primeira vez, é o primeiro ano, xa o comentaba o director do Diario de Ferrol, Germán Castro, que é o primeiro ano que tamén se vai facer esa especial mención, ese premio a esa traxectoria. O regalo, o premio, serán, como as poden ver alí, as estatuillas. Eles chámanlles de forma máis agarimosa o famito. É unha estatuilla que todos recoñecerán pola súa forma, pola súa silueta, que está derriba da fonte da fama. É un símbolo xa ligado popularmente ao Diario de Ferrol, a este xornal local, e que tamén ten o seu significado. O significado desta estatuilla antigamente pois, era o símbolo de aquel que traía as novas, ou como se adoitaba dicir por aquel entón, as grandezas de Ferrol. De aí a súa ubicación na parte posterior da Fonte da Fama. Derriba desos catro escudos que representaban a cidade, o da Marina, o da Coroa, o de Ferrol e o de Galicia. Pero sen máis, creo que xa por aquí hai algún nervio por salir, entonces imos empezar con esa entrega de premios. Imos empezar polo eido de Cultura. Este ano o premio de Cultura recae sobre un momento, isto de estar de pé e os nervios tamén. É para Julio Pérez Gamarra e imos ver un vídeo sobre a súa traxectoria. Rubén Darío e Luis Cernuda encargáronse de mostrarlle os primeiros versos ao escritor Julio Pérez de Gamarra. O bacharelato foi a etapa de achegamento á poesía, aínda que Julio, errado el, estaba convencido de que nunca sería capaz de crear un só verso. Recorda con exactitude o primeiro día que escribiu, o 1 de abril de 1981. Non importa agora a idade, só que da súa cabeza comezaron a saír doces palabras, ritmas ordenadas, curtos versos que ao final xuntos crearon o seu primeiro poema, o que el califica de longo, prolixo e barroquizante, o mesmo que encabezaría moitos máis. A incursión nas publicacións veu da man de Concha Zardoya, á que o escritor ferrolán lle enviou tres dos poemas que menos lle disgustaban. Ao final saíron publicados na revista Algaria Cero de Alicante. Pérez de Gamarra dá un salto cualitativo e dende aí comeza a amosar os seus escritos froito de reflexións internas. Así, fíxose un carabel de poemas dos que naceron os seus primeiros libros, En la mirada de los corzos e Dispersa ya la arena. No seu traballo a prol da cultura non hai que esquecerse que Julio Pérez de Gamarra fundou a Sociedade de Cultura Valle Inclán, a colección Esquío de Poesía e o premio que leva este mesmo nome, un preciado galardón de recoñecido prestixio a nivel nacional. Ben, entrega o premio Narciso Pillo, director da banda de música Ferrolá, e recolle o propio Julio Pérez de Gamarra. Señoras, señores, buenas tardes. En un tiempo ya lejano, una persona muy próxima a mí me dijo más de una vez: Julio, no esperes nada, y si algo llega, eso te encuentras. Nada esperaba, ciertamente, y menos ahora, después de un silencio tan prolongado. Y sin embargo, me encuentro con este premio que, quizá por eso, por inesperado, es más importante para mí. Muchas gracias a todos los que han hecho posible esta especie de milagro. Gracias. Ben, imos agora co ámbito social e o premio este ano é para a Asociación Dignidade. Dignidad Ferrol é unha asociación sen ánimo de lucro que naceu en 1988. Esta entidade segue a liña dunha ética cristiá onde se recoñece no home e na muller un valor incalculable e unha dimensión transcendente. O seu principal obxectivo é traballar por todos os medios para recuperar a dignidade que a algunhas persoas lles é arrebatada por diferentes circunstancias ao longo da súa vida. As familias, núcleo afectivo e social do individuo, da persoa, son receptores en primeira instancia da súa axuda e dos servicios de comedor sobre rodas, permitindo levar a comida ás casas, dos comedores sociais, do servicio gratuito de perruquería ou da formación aos máis desfavorecidos. Este equipo, no que traballan moitos voluntarios, non escatima esforzos para atender ás mulleres inmigrantes con fillos ao seu cargo que chegan sen nada ao noso país ou para dar cobixo nos seus pisos de acollida a persoas en situación de exclusión social. Dignidad o ten claro, a pobreza non se acaba con estatísticas, senón con solidaridade. Entrega o premio Amalia González, traballadora da FAI, e recolle Lola Romero, presidenta da Asociación Dignidade. Agradecemos este reconocimiento al Diario de Ferrol y queremos compartirlo con todas las personas que creen en el compromiso, en la ayuda, en la esperanza y que con su esfuerzo estamos construyendo la sociedad que deseamos tener. Una sociedad de libertad, de trabajo, de desarrollo, de valores, etc. Queremos aprovechar esta oportunidad para invitar a una nueva expresión efectiva y real de solidaridad, que se exprese en acciones y no en palabras. Es tiempo de una mayor implicación social por parte de los sectores con mayores recursos hacia los más desfavorecidos. Desafortunadamente, la necesidad actual es tan amplia que no puede paliarse solo con el esfuerzo de voluntarios. De ahí que hace falta el apoyo de todos, organismos oficiales, asociaciones, empresas, y así, con la cooperación conjunta, creamos una red que es la que realmente soluciona con efectividad y en menos tiempo los problemas reales de nuestra sociedad. Deseamos agradecer a la empresa Unicen la iniciativa de responsabilidad social en la que trabajan. Dejar claro que todavía queda mucho que hacer y que la necesidad está más cerca de lo que nos imaginamos. Desde aquí queremos incentivar la participación social y empresarial a favor de un marketing social en el que tengan cabida dentro de los balances económicos los apoyos y las ayudas a las causas sociales. Y así, quiera Dios que nuestra asociación no tuviera razón de existir. Muchas gracias. Ben, e continuamos. En educación, o premio este ano é o recoñecemento ao traballo da Federación de Asociacións de Pais de Alumnos dos Colexios Públicos de Ferrolterra. A Federación de AMPAs de Ferrolterra naceu hai 5 anos cando as 36 asociacións de pais e de nais da nosa comarca deciden unirse para facer máis forza nas súas reivindicacións. Dende aquela e ata entón acadaron moitos logros. O servicio subvencionado de comedores, o transporte escolar pros nenos de 3 anos, a cubrición de pistas polideportivas ou a dotación de máis profesores para atender os alumnos con necesidades específicas. Pero aínda quedan, no ámbito educativo, melloras por conquerir como novos ciclos formativos para a comarca. A loita das AMPAs céntrase dende hai uns meses en acadar un novo centro educativo en Cedeira, dende que o teito do colexio Nicolás del Río veuse abaixo. Concentracións e entregas de informes ao conselleiro de Educación Celso Currás, xunto cun encerro no concello de Cedeira, mostran a tenacidade e a constancia da Federación de AMPAs, que non desistirá no seu intento ata que consiga o seu obxectivo, un colexio en condicións para os seus fillos. Ben, César Martínez, o director do CEIP de Badajoz, entrega o premio e recólleo Antón Paz, o presidente da Federación premiada. Boas noites a todos e a todas. Eu agradecer desde o eido de pai e de representante dos pais este premio, como de bon nacidos, ser agradecidos, creo que unha das cuestións máis importantes pa nós son a loita que os pais teñen, incluso cando isto comenzou, aqueles pais que xunto con a miña persoa conquerimos sacar adiante esta federación. A nosa compañeira Ana, anterior presidenta, un grupo moito máis amplo que conquerimos que o pobo de Ferrol vaya conquerindo obxectivos a nivel de ensino. Creemos que nos quedan moitos pasos por dar, que tenemos que seguir loitando por conquerir que os nosos pequenos ubíquense en colexios axeitados, que teñan cubertas todas as súas necesidades, que son moitas, incluso que se chegue a facer non uns comedores escolares como os que temos, sino chegar a conquerir que sexan reglados e que sexa a administración quen teña que recollelos. Deste eido, gracias ao Diario de Ferrol, e gracias a todos vós e a todos os pais que desde sempre nos apoian. Gracias. O agora a falar do ámbito económico e empresarial. Este ano o recoñecemento ao premio é para Unicen. Unicen significa autenticidade, dedicación, compromiso. É unha compañía diferente porque ten unha política empresarial basada, dende o seu nacemento en 1965, en sólidos principios humanistas. As súas instalacións, ubicadas en Leixa, teñen un sistema produtivo automatizado dende o deseño e a modelaxe ata chegar á entrega final ao cliente. A pesar disto, Unicen dá emprego directo a máis dun centenar de persoas que conseguen que a firma sexa un referente na moda masculina española. Ademais do traballo empresarial, Unicen destaca pola súa labor social. Dende o ano 2001 colabora con Dignidade, donando o 4% das ventas da súa tenda Factory, un establecemento outlet, e dende hai uns meses desenvolve un programa piloto en colaboración coa Consellería de Asuntos Sociais, que ten como finalidade avaliar a responsabilidade social da firma en base a un manual de boas prácticas empresariais que analiza as políticas de acción social postas en marcha, tanto as que afectan ao seu persoal como as accións que repercuten no exterior. Unicen consegue así reinventarse cada día para acadar dous obxectivos, o desenvolvemento humano e profesional dos seus traballadores e o mellor e máis atractivo diseño para as súas prendas. Ben, entrega o premio Vicente Roca, director da empresa Show, e recolle Santiago Canet, o xerente de Unicen. Buenas tardes, buenas noches a todos los presentes. En primer lugar, saludar, como debe hacer toda persona, a todas estas gran cantidad de personas que han venido a hacer esto, humanidad, a hacer mundo y a subrayar con la presencia esta labor que está haciendo con su quinto aniversario el diario de Ferrol en favor de catalizar a esta sociedad de esta comarca. En segundo lugar, agradecer al diario de Ferrol y a todas las personas que lo integran la voluntad de hacer país, empezando por hacer comarca y hacer sociedad. Con su fuerte dedicación a la comunicación, a la formación y a la información todos los días, es uno de los pocos medios que llegan y pueden llegar a todas las personas de Ferrolterra. Gracias. Y por último, no sería justo de ninguna manera que yo estuviera aquí para recibir este premio, si no dijera que este premio no es nada más que lo que se han ganado sus dos fundadores, Luciano Casal y Julio Novoa, y en estos momentos, en el día a día, todas las personas que integramos esta magnífica y preciosa empresa que todos los días se dedican a hacer un producto que viste a las personas por fuera y por dentro en sus sentimientos. Gracias a todos los compañeros de la empresa y a sus empresarios por permitirme estar también en esta organización y por hoy estar aquí. Muchas gracias. Ben, xa estamos rematando con esos premios que dan o xurado popular en cada un dos ámbitos. Imos agora co deportivo. No eido deportivo, o premio é para ese triatleta, ese novo triatleta campeón do mundo sub-23, Javier Gómez Noya. O futuro e o presente do triatlón pasa por Francisco Javier Gómez Noya. Este ferrolán de 20 anos de idade naceu en Suiza, aínda que pronto veu para a Cabana. A dedicación e a súa aptitude pro deporte fai que despunte en moitas especialidades. En 1999 proclámase campión infantil galego en 200 e 400 metros libres, 400 estilos e 1500 libres. Estas serían as primeiras medallas. A promesa faise campión. Máis perto no tempo está selo campión galego absoluto de inverno en 1500 libres este ano en Carballo. En atletismo acaba de ser quinto clasificado no Campeonato Galego Absoluto de Cross. Os éxitos traspasan as fronteiras. Campión de Europa Júnior de duatlón no 2002 en Alemaña. Campión do mundo de triatlón no 2003 en Nova Zelanda. Primeiro clasificado na proba ITU en Sudáfrica este ano e oitavo clasificado no Campeonato do Mundo Absoluto celebrado hai un mes en Madeira. Por increíble que pareza, a Federación Española non o elixiu para participar nas Olimpiadas de Atenas 2004. Só novas victorias serviranlle á Federación para darse conta no grave erro no que incurriron ao non seleccionar ao noso mellor triatleta, a Francisco Javier Gómez Noya. Ben, entrega esa estafilla de bronce obra de Manuel. Entrega o entrenador de atletismo Ramón Espiñeira e recolle Javier. É un verdadeiro orgullo recibir este premio. É un orgullo que o xurado me elixira a min como mellor deportista desta cidade, na que non son poucos os deportistas e non é pouca a calidade que teñen algúns deles. Vexo que pese que o triatlón é un deporte claramente individual e basicamente depende do teu rendimento físico en competición, a verdade é que as cousas con apoio son moito máis sinxelas. Neste aspecto gustaríame facer algúns agradecementos. En primeiro lugar, á miña familia, aos meus pais, ao meu adestrador Xosé Ángel Rioseco, e tamén os meus amigos máis achegados, non? Tamén, como non, o meu club, a Cidade de Lugo Fluvial, os algúns patrocinadores, a Federación Galega de Triatlón, por último xa, o Diario Ferrol, que sempre seguiu a miña traxectoria deportiva, sempre me apoiou e fixo posible que este deporte se coñecese un pouco máis na comarca. Gracias. Quedábame algo calada porque queríalles decir, estamos vendo pasar a estatuilla por aquí, por cada un dos, leva unha cada un dos premiados, e non é de recibo non decir que é unha obra de Manuel Paciña, ese luso portugués afincado agora en Narón. A verdade é que non hai unha elección máis apropiada para este premio. Imos continuar, xa lles dixemos ao longo desta gala que en varias ocasións que é a primeira vez que se fai o premio a unha traxectoria. Neste caso, sí que é un premio de designación directa e este ano recae sobre Eugenio Pena. Rondan os anos 50 e un aparato chamado televisor revolucionará o mundo. O 28 de outubro de 1956 comenzan en España as primeiras emisións. Este xoguete rudimentario ofrécenos os primeiros informativos, os primeiros programas de entretemento e os primeiros encontros deportivos. Quen nos ía dicir que décadas máis tarde a televisión se convertiría nun elemento casi imprescindible na nosa vida? Para Eugenio Pena o foi. A historia da televisión en España leva impresa con letras maiúsculas o nome deste eumés, que lle dedicou máis de 30 anos da súa vida. Hoxe pra nós a cámara grava a vida deste destacado realizador. Aventureiro e arriscado por natureza, colle as maletas axiña e emigra a Caracas. Casualidades da vida, fai que coñeza ao director de TV Ondas en Lago, con quen entabla unha gran amizade. Así, comeza o seu contacto directo co mundo da televisión. Tras formarse en Nova Iorque, Pena decide pór en práctica os coñecementos adquiridos. O aprendido na escola americana dá os seus froitos e nos anos 60 nace Esta es su vida, un éxito televisivo que rompeu esquemas, ao igual que Reina por un día, Programa no que se recibían máis de 8.000 cartas á semana para participar. Quen non se acorda tamén de 1, 2, 3? Eugenio Pena foi o encargado de montalo e Kiko Lezgar de presentalo, un tándem que convertiu o programa no máis visto e recordado da historia. Seguindo o seu espírito aventureiro, Pena recorre de norte a sur África para mostrarnos a través dunha serie de documentais a beleza salvaxe deste continente. Este es un programa de divulgación y no un programa científico. Yo no soy ni etnólogo ni sociólogo, soy simplemente un profesional de televisión. Crítico e innovador, os cambios políticos xogáronlle unha mala pasada, pechándolle algunhas portas. Tras traballar nos centros territoriais e coa realizadora Pilar Miró, Eugenio Pena comeza a súa etapa de retiro no seu Pontedeume natal. Agora os veleiros e a pintura son as súas novas ocupacións, aínda que Pena sempre terá tempo para contarnos como naceu a televisión e como a viviu. O director do Diario de Ferrol, José Castro, que recibe Eugenio Pena. Buenas noches. En realidad, yo que soy un hombre dun mundo lleno de vanidades como es la televisión, simplemente quiero aquí humildemente dar las gracias a Ferrol y al Diario de Ferrol. Gracias. Aquí remata a entrega de premios, pero non por iso imos acabar esta gala. Antes de nada, agradecerlles que permanezan aí nos seus sitios a pesares da calor que vai hoxe. Temos un día estupendo para ir á praia, para estar fora, pero mellor non para estar dentro dun auditorio outra vez. Ai. Efectivamente, usted a mí me han dicho, ¿no? He dicho: "Oiga, primo, ¿puede usted ir a Ferrol a todo esto de el diario de la gala y tal, ¿no?" Yo siempre he dicho, ¿no? He dicho, como usted quiera, ¿no? Que voy a ir a Ferrol y verdaderamente, ¿no? A ver, emocionado, funciona. Le funciona usted todo. Usted le funciona todo. Bien, bien, le decía yo a usted que estoy muy orgulloso de que todos los premiados hayan dicho unas palabras reconfortantes y efectivamente emocionantes, ¿no? Pero a mí, verdaderamente, lo que me ha emocionado es este premio a la empresa, porque ¿qué sería el país sin empresa, no? A esa empresa grande textil que está aquí, que se llama Unicem, ¿no? Y a su gerente, ¿no? A don Santiago Canet. Oye usted, yo conozco un Canet en Blanes, ¿no? Y siempre le digo a más, hay que apoyar al Canet, ¿eh? Vaya, hay que apoyar al Canet. Non temos toda a noite. Y yo le decía esto también a Marta Ferrusola, que me ha acompañado, lo que pasa es que ha llegado un poco tarde, me ha tenido que ir, ¿no? A la peluquería, ¿no? Porque la peluquería es importante, ¿no? Y yo siempre le digo a más, tenemos que ir a más, no a menos, ¿no? Deixa más en paz e continúe. Efectivamente, pero también han venido personajes aquí importantes, ¿no? Porque yo estaba aquí hace un momentito y he visto una señora, en fin, bien peinada hablando de esto y bien lustrosa, ¿no? Que lleva unos ¿De quién zapatos. se trata, que lo digo? Se llama Cayetana Finches Stuart, la duquesa de Alba, ¿no? Es importante. Y esto no sé nada, yo no sé nada. A mí me dejaron aquí solita y yo no sé nada. Estoy esperando a Leticia, pero no ha llegado Leticia, ni tampoco don Felipe. Y eso que ya pusieron las flores, pero no veo yo a nadie real. Bonito, sí. No Es lo muy bonito, veo, no muy lo bonito. veo. Pero están por aquí Paco Umbral. Efectivamente, yo había venido porque me han referido para presentar un libro, pero verdaderamente, después de escuchar a Pérez Gamarra en ese premio fantástico. De Cultura, pues. Perdone, yo pensé que usted venía a presentar su libro. Sí, efectivamente, venía a presentar mi libro, pero no me han dejado por espacio y por tiempo, y mi libro tiene 352 páginas, y como bien se sabe, las páginas de cultura del diario de Ferrol son Las auténticas. páginas amarillas. No, las páginas amarillas no me va a encontrar porque no soy fontanero. Pero ya cogió las palas para jugar en la playa. Hay palas para Yo ya jugar las en la llevo playa. para los niños de Cayetano. Bien, no entiendo nada. He venido a presentar un libro y me da usted. Y además Cayetano anduvo aquí montando en Equiocio. En aquel entonces aún montaba algo. Y ahora ya nada, nada. Estuve en casa Vicente, en Narón, en el Porto. Se come muy bien, me han dicho que se come estupendamente. Le mandara con el coche al alcalde, sí. Sí. Con mar. Oiga, ¿y dónde? Había marejada. A fuerte marejada. Bueno, ni he podido presentar el libro, ni he podido hablar. Porque, hace un calor de la ley. Porque hay otras personas que quieren hablar, sobre todo de esa vaca sagrada del mundo de la televisión, Una vaca. Eugenio Pena. Que hay una vaca. Y ha querido estar. Una vaca sagrada. No, dos vacas. Dos vacas. Efectivamente, ha querido estar con nosotros José Manuel Parada. Buenísimas tardes a todos. Hoy quiero ofrecerles el mejor pack de vídeos del momento. Pack de vídeos de los premiados de la gala del diario de Ferrol. Todo ese lote por 185 euros el próximo domingo, acompañado de su periódico favorito. Y de la ovejita, mi paradita, mi paradita. Oye, que hemos venido a ver esto. ¿Que qué es esto? Que es una gala y han venido mucha gente. Ya está robándome el protagonismo mi amiga Carmen Sevilla. Vino también Gurruchaga. Javier Gurruchaga. Efectivamente, con todos ustedes, don Javier Gurruchaga. ¡Qué barbaridad, señoras y señores! ¡Qué bárbaro! Estamos todos en este auditorio sauna. Vamos a acabar en pelota picada. Tranquilos, que después hay pinchos y vinito. Pero ¿cómo podemos estar aquí sin felicitar al diario de Ferrol y cantar el cumpleaños feliz, cumpleaños feliz? Y deseamos todos. ¡Saca, popochito! ¡Cumpleaños feliz! Pero también están los hermanos Cañita Brava de La Coruña. Efectivamente, nosotros somos dos hermanos. Yo soy el hermano desconocido, le llaman el hermano bisiesto. El hermano bisiesto, yo soy el otro, pero a Chicho lo engañamos con el semáforo cuando salía con Marlene Monroe porque nos estresaba. Hablando un domingo uno, otro domingo otro. Hablando de Marlene Monroe, ¿por qué no hablamos de coños? De los coños más famosos de la historia. Ah, los coños más famosos del mundo, por ejemplo. Empieza tú. Vamos a hablar de coños. A ver cómo terminamos. ¿Cuándo coño va a parar esta lluvia? Lo dijo Noé en el año 4314 antes de Cristo. ¿Cómo coño se te ocurrió esto? Le dijo su mamá a Pitágoras, año 126 antes de Cristo. ¡Qué calor, coño! Lo dijo Juana de Arco en 1431. ¿Cuándo coño vamos a llegar? Cristóbal Colón en el 1492. No llegaban, coño. ¿Cómo coño quiere que pinte el techo? Lo dijo Miguel Ángel en el año 1566. ¿Qué coño tomaste, Julieta? Le preguntó Romeo en el año 1595. Les pichó. ¿Qué calor hace, coño, eh? El calor de Juana de Arco. Y no estaba en mi historia, pero a partir de hoy ya está. Vamos a llamar a los bomberos para que nos fundamos un poco. ¿Qué calor hace Germán Castro, coño? No, no interrumpan ahora, los echamos a todos fuera. Continúa. No tenemos ¿De dónde coño salieron todos estos indios? Lo dijo el general Custer en el año 1877 haciendo una película. Lo pasó muy mal ese pobre hombre. Este lo dijo un vecino de la Gaiteira, que se llamaba Einstein. ¿Cómo coño no van a entender esto? Einstein, año 1978. Vamos, Mónica, ¿qué te pasa? ¿Quién coño se va a dar cuenta? Lo dijo Bill Clinton en el año 1997. Lo dijo de puta madre. Pero el coño más famoso de la historia, más actual y reciente, aparte del coño de la calefacción, de la Bernarda, el más importante coño de la historia es: coño, no me lo puedo creer. José Luis Rodríguez Zapatero, marzo del 2004. O certo é que teñen salida para todo. Xa lles dicía que os sorrisos, os mellores sorrisos de hoxe, íanos arrancar este tándem fabuloso. Todos os anos o Diario de Ferrol tamén invita o alcalde de Ferrol. Este ano acompáñanos Juan Juncal, é o segundo ano que está aquí. Curiosamente, estivo o ano pasado e estou case segura que foi un dos primeiros eventos, uns dos primeiros actos os que acudiu como alcalde da nosa cidade. Ten a palabra. Señoras, señores, buenas noches a todos. Director, amigo Germán, vicepresidente de la Diputación, compañero de corporación, señor Bello, alcaldes y concejales que estáis hoy en este acto. Es para mí, pues, una gran satisfacción estar en esta celebración de este aniversario de Diario Ferrol. Han pasado 5 años desde aquel 2 de junio del 99, fecha en que salía a la calle el primer ejemplar del Diario de Ferrol. Un autobús londinense recorría aquellos días nuestra comarca para promocionar un periódico que en estos 5 años se ha encargado de contar a todos los ferrolanos los avatares de Ferrolterra. Casi nadie recuerda ya aquel singular autobús publicitario. El Diario de Ferrol ya no necesita recursos promocionales. En estos 5 años de vida, el Diario de Ferrol se ha involucrado totalmente en la vida de esta ciudad, estando presente en todos los eventos sociales, culturales, deportivos y lúdicos de Ferrolterra. Diario de Ferrol ha sido testigo de excepción de todo lo sucedido en Ferrol a lo largo de estos últimos años en esta ciudad. 5 años que han servido para consolidar un proyecto periodístico, un nuevo medio de comunicación que ha venido a cubrir un vacío existente en el panorama informativo de la comarca de Ferrol y completar, por tanto, el mapa de medios de Ferrolterra. Diario de Ferrol, pese a todo, no es un medio más. Durante todo este periodo de vida ha conseguido colocarse en un lugar referencial, defendiendo los intereses de la ciudad y aportando una visión crítica de la realidad. A veces, también hay que decirlo, demasiado crítica. A día de hoy, y después de 5 años de andadura, se puede decir con total claridad que Diario de Ferrol es un proyecto periodístico consolidado y con importantes expectativas de futuro. Un proyecto que lleva a sus espaldas más de 1.800 números que avalan su madurez, tanto en el plano periodístico como en el plano empresarial. Si importante es el nacimiento de un medio de comunicación, en cuanto que supone la ampliación del espectro informativo, más importante aún es su consolidación. La evolución de este medio nos revela que Diario de Ferrol es un proyecto en expansión, un medio que cuenta con una gran plantilla de redactores, gráficos, infógrafos, comerciales y responsables de administración. Una gran plantilla que han ido creciendo profesionalmente junto al diario para el que trabajan. Hoy yo quiero brindar mi mayor consideración para todo este equipo de profesionales que hacen posible con su esfuerzo, con su dedicación y con su tenacidad y con su entrega, que Diario de Ferrol esté presente todos los días en los kioscos, cumpliendo fielmente con su tarea informadora. Quiero expresar también mi felicitación, como no podía ser de otra forma, a los galardonados de esta gala. Después de 4 años de vida, los premios Diario de Ferrol vienen consolidándose como un referente en toda nuestra comarca. Estos galardones suponen un reconocimiento hacia la labor que desarrollan asociaciones, entidades, empresas y personas de Ferrol. Una actividad que es digna de elogio y que hoy reconocemos y galardonamos públicamente. Quiero felicitar a Santiago Canet, gerente de la firma textil Unicem. Claro, no veo nada, o sea que no sé dónde estáis, perdonadme, con el premio, galardonada con el premio Diario de Ferrol en la sección de Economía y Desarrollo, una empresa de la comarca que coloca a Ferrol en una primera línea del mundo de la moda. Una empresa que además ha demostrado ya en múltiples ocasiones su compromiso social. Felicitar a Lara Romero, presidenta de la Asociación Dignidad, galardonada en la categoría Sociedad. Una asociación que atiende a aquellas personas necesitadas y lo hace con un afán solidario y altruista. Felicitar también a Julio Pérez de Gamarra, galardonado en la categoría de Cultura. Su dedicación a la poesía lo ha convertido en todo un referente en el mundo de la cultura de nuestra ciudad. En la categoría de deportes, felicitar al joven Javier Gómez Noya, nuestro triatleta que, a pesar de esa exclusión de las Olimpiadas de la que ha sido víctima hace pocas semanas, sabe que cuenta con el apoyo y el respaldo de todos los ferrolanos, porque es, por encima de todo, un campeón ferrolano. Y por último, en la sección de Educación, felicitar a Antón Paz, presidente de la Asociación de APAS de Centros Públicos de Ferrol y Comarca. Y quiero, como no podía ser de otra manera, extender mis felicitaciones a Eugenio Pena Leira, galardonado con el premio a toda una trayectoria profesional. Un premio que recae en este un mes, periodista y realizador que tuvo el privilegio, como hemos visto, de ver nacer entre sus manos la primera televisión española. Después de una larga trayectoria profesional, Eugenio Pena es todo un referente para la televisión. Felicidades a todos los galardonados, porque vuestra actividad merece un reconocimiento público. Un reconocimiento que hoy os brinda Diario Ferrol con estos premios a todas luces bien merecidos. Acabo ya deseando a todos mucha suerte de cara al futuro, felicidades al diario y a todos los que en él trabajan y que cumpláis muchos más. Buenas noches. Para dar concreción a este periódico, que lleva 5 años y que merece un fuerte aplauso. Aplauso. Gracias. Quiero dar las felicitaciones a los premiados este año, que se han portado muy bien. Y quiero agradecer, yo sigo moviendo la mano, al diario de Ferrol por su solidaridad, por su racionalidad, por su calidad con Z. Todo acaba en Z. Intensidad, claridad y talante. Ata aquí chegan as palabras do presidente do Goberno da Nación. Muchas gracias. Don José Luis Rodríguez Zapatero. Don Germán xa sabe, cando necesite que nós pidamos fondos económicos po periódico, poñemos as voces e todo está feito. Chamo ao presidente do Goberno e punto. E agora sí, imos facer unha conexión coa Plaza de San Pedro, porque a súa santidade Xau Paulo II quere promulgar bendición urbi et orbi sobre todos os ferroláns e ferrolanas que están abanicándose como se estivéramos no Caribe. Facemos conexión con Paloma Gómez Borrero. Paloma, estás aí? En estos momentos, su Santidad Juan Pablo II se dispone a salir a los balcones de la Basílica de San Pedro a promulgar la bendición urbi et orbi sobre todos los lectores y lectoras del diario de Ferrol. Escuchemos a su Santidad Juan Pablo II. Queridos ferrolanos e ferrolanas de Ferral, Ferrol, Ferrol. No me atrevo a decir Ferrolteria porque es más difícil. La mia bendizione a todos los santos, la Virgen de Chamorro, para que pongan aire acondicionado. Porque la mia fuerza dieta está garantizada. O tomo muchos pinchos o bajé 3 kilos en esta gala. Gracias, hermanes. Gracias, alcalde, vicepresidente de la Diputación de la Corona, alcalde de Fene, José Rivera Nocio, Arnoso, grande amigo del Cona Carmela Chichón. Amigos y amigas todos, la mia bendición y la felicitación para el diario de Ferrol y la de los míos cardenales, Ratzinger, Chioccioli, Chiappucci, Bugno, Pantani, allora cosa costa, in nomine Patri, Filium et Spiritus Sanctus. Amén. Noraboa e felicidades. Gracias. Boas noches. aplausos. O certo é que si levo dicindo toda a noite, pero que non se lles pode dicir outra cousa, eh? Ademais que nos trouxeron hasta aquí, bueno, personaxes que quen iba a contar hoxe con eles na gala, non? Ben, estamos chegando ao remate. Dicíamos ao principio que íamos ter humor, que íamos ter premios, discursos. Se se dan conta, falta algo do que dixen. Hai aquí montado no escenario pois todo imprescindible para que actúe ese grupo, o grupo de metales de Santa Cecilia. Eles serán os que poñan a nota musical á gala do quinto aniversario do Diario de Ferrol. Ben, extraordinaria a actuación deste grupo de metais de Santa Cecilia. A verdade é que así, casi que estar sentados entran ganas de bailar un pouco, non? Ben, en fin, imos a continuar co final desta. Que pasa? Eu non contaba con isto xa, eh? Moitas grazas. Esta era unha sorpresa que tiñamos reservada para Rocío, unha xoven e guapa, como vostedes ven, compañeira, que está nos albores da profesión e que lle desexamos moito éxito en todo o camiño que ten por diante. Agradecémoslle de corazón, sinceramente, que estuvera aquí con nós presentando esta gala. E agora, Rocío, dálle paso entonces ao sorteo que xa vai se entornar. Antes de darlle paso, como non, quero agradecer este detalle, agradecerlles ese arrupamento que me fixeron todos vostedes hoxe. Teñen que entender os meus nervios hoxe, porque para min presentar neste auditorio é algo moi especial. máis que o auditorio, a cidade. Vexo moitas caras coñecidas, moita familia e, como non, tamén moi bos amigos. Entón, pois, son gajos do oficio, como dicimos por aquí. Estou algo nerviosa e moita profesionalidade, pero os nervios son os nervios. Moitas gracias, de verdad. Imos, como iba antes, toda apurada a ese sorteo. Son cinco viaxes. Cinco viaxes polos 5 anos que leva o Diario de Ferrol. Son cinco viaxes para dúas persoas. Poden, como non, hasta escoller destino. Poden escoller entre Punta Cana, a República Dominicana, Isla Margarita, Venezuela, Canarias, Baleares, Londres ou París. Entón imos, non sei ben quen vai ser a máis inocente, e imos coller esas tarxetas. Casi me vou coller este micro e vou para alí. Non sei se se me escoita así, así. Entón, quen saca as papeletas? Moi ben. Imos. Ben. Pois outra, a ver, un voluntario por aí por diante. Non sei, poucos voluntarios hai. <laughs> Que pasa? Non hai vergoña ou non hai man inocente por aquí? Non sei. A ver, a azafata que está aquí. Ven. Ven por aquí. Xa que non hai máis inocentes por aí, vamos dicir que a túa sitio é. Entón, temos que coller cinco papeletas. Imos a sacar a primeira e imos tamén lendo os números. Moi ben. No, lee. El 3209. 3209. A ver se está por aí. Casi que si sacamos outra. A ver, colle outra. Ai, sí que apareceu por alí. A ver, nada, queda con esa. Xa temos un premiado. Un aplauso. Que unha viaxe que se dan todos os días. Sí que é, dou fe. Moi ben. Ímonos xuntar todos aquí primeiro. Imos sacar a seguinte, era? El 1208. 1208. E que sabes que pasa? Desde aquí non se ve moi ben o fondo, entonces non sei se hai máis levantadas, se alguén ven cara aquí. De todos os xeitos, 1208. Sí, aquí. Moi ben, xa temos segunda viaxe, que xa veremos despois se nos poden ir dicindo destino ou non sei que teñen pensado. 1208, a segunda papeleta, a segunda viaxe para dúas persoas. Imos coa terceira. 813. Moi ben, 813. Isto para os supersticiosos, para que vexan que non hai número 13 nin hai nada, senón que tamén pode estar aquí a sorte. A ver, vexo por alí xa. Moi ben. Non sei a donde nos van a levar de viaxe, a ver. A ver se non hai despois problema para escoller. Por aquí comentaban que vai haber que comentalo na casa tamén. Moi ben. Xa temos tres. Vamos pola cuarta. 4449. A ver, o 4449. Ten alguén? Eu non vexo de momento por aquí. Non escoito aplausos tampouco. A ver. Sí, moi ben. Pois xa temos a cuarta viaxe. Vamos buscando a seguinte, mentras que comprobamos a... A ver, 4449. Moi ben, a cuarta viaxe. E vamos pola quinta. 2153. A ver, o 2153 xa temos por aí tamén. Bueno, cara dío todo, unha viaxe así non se debe ganar todos os días, vamos. Vamos comprobar esta última antes de coñecer o nome dos cinco gañadores dos premios das viaxes deste ano. 1153. Moi ben, pois temos aquí os cinco ganadores das viaxes, das cinco viaxes que este ano sorteaba o Diario de Ferrol. Imos, se vos parece, antes de rematar o acto e de tomar un refrixerio, pois polo menos coñecelos, a ver, pois, o seu nome e se teñen algunha preferencia pola viaxe. Imos comenzar por aquí. Hola, boas noites a todos, chámome José Manuel. Bueno, non teño que decidir agora, non? No. Era por se había algunha preferencia ou Londres ou mellor Punta Cana. Pa onde che gusta máis? Teño que poñerme de acordo coa miña futura esposa, que está alí. Bueno. Moi ben. Pois vamos co seguinte. O seu nome, enhoraboa. Cristina, Cabalas Vueltas. Moi ben. Ten pensado algún destino? A ver, de la outra parte, a ver que pensamos, non? Sí. Vamos darlles entón un pouquiño de tempo mentres se deciden. A terceira, Mila. Mila. E Mila ten algunha predilección por clima, turismo? Por clima Caribe, pero bueno, creo que tengo que tamén ponerme de acuerdo. Vamos a pensar, hai tempo pa pensalo, hai tempo pa pensalo, non lles metemos presa. O caso é que unha viaxe non se gana todos os anos. Pois non, é a primeira vez que me corresponde este privilexio de ser en toda a miña vida. Eu chámome Francisco Rego. A verdade, penso que en caso de que tal non me vou ao Caribe, voume quedar aquí na nosa querida España. Elixirei ou Canarias ou as Baleares. Moi ben, pois xa temos máis ou menos un destino que aínda non está concertado, que de todos xeitos hai que consultalo, non? Sí, sempre, eso sempre. Moi ben. E por último... Chámome Fernando, bueno, pues terei que consultalo tamén. Moi ben, pois pola nosa banda, a noraboa aos cinco, que disfruten da viaxe, sexa cal sexa ese destino. Se queren poden aí. Ben, no, poden. Ben, xa lles comentábamos que así chegamos ao final desta gala. Se nos queren acompañar a tomar un refrixerio. E antes de pechar, penso que están por aí os nosos compañeiros que nos fixeron rir bastante esta velada. Chamamos a Xacobe e a Fernando, que penso que o aplauso é ben merecido. Jove e Fernando. Bueno, a ver se os atopamos por aí tomando o refrixerio, porque con tanta calor a verdade é que aquí non se aguanta moi ben. Así que moitas gracias a todos por vir, noraboa a todos os galardonados.